avión? Hola, Manolo, eres ti, Manolo, verdad? Sí. Bueno, pois mira, queremos mandarche os compañeiros da Central de Coordinación unha aperta moi grande, moi grande, moi grande e darche as gracias por todos estes anos que estiveche coidando da saúde de todos teus, da tua xente e tamén de nós. Decirte que foi un placer traballar contigo, que desexamos o mellor para a tua xubilación, que esperamos que a partir de mañá xa disfrutes deses tempos sin ter que madrugar, sin que te despertemos polas noites, que estemos roñándoche todo o tempo porque están os rotativos apagados e todas estas cousas, Manolis. Tens unha compañeira que te vai a botar moitísimo de menos, que estou seguro que agora está chorando porque leva toda a santa tarde chorando, que o sepas, que te vai a botar moito, moito de menos e nós tamén. Desechamos o mellor de todo o corazón. Mandamos un bico moi grande e un abrazo moi grande, Manolis, porque o mereces. Porque ese traballo non é fácil e sabemos que mereces xa o descanso, xa toca. Disfrutar da familia e esas cousas. Pues a mí foi un placer tamén, incluso eso. As horas, as 3 da madrugada. Os momentos difíciles, verdad? As 3 da madrugada e me brinden a facer as gratis hasta as 9 da mañá. Sin interés. Ya. Ao final ainda vas a botar de menos que te despertemos polas noites, non? Vas a decirme eso. Bueno, tanto como eso no, pero... Non tanto, non hai que pasarse, non hai que pasarse. Bueno, pois de verdad que te desexamos de corazón o mellor, que disfrutes da tua xubilación e nada, que Pauliña vai quedar triste, pero bueno, estamos aquí nós para sacarlle unha sonrisa e para botarte de menos. Vale, moitas gracias. Coídate moito, un bico grande e unha aperta de toda. Un saludo, venga, hasta siempre. Venga, coidarse, bicos, hasta loguiño. Que foi Paula que chamou.